O Concello de Rianxo presentou hoxe a súa programación de Entroido na que contaron coa colaboración da Asociación Rock in Rian, a Comisión de Festas do Carmen e a Asociación Rianxeira de Empresarios. O pistoletazo de saída da celebración do Entroido Rianxeiro 2024 será o venres día 9, o cal foi organizado pola Asociación Rock in Rian en colaboración co Concello. Nós, como todos os anos, damos un pouco o pistoletazo de saída aquí ao Entroido en Rianxo. Vamos voltar a facer as nosas actividades habituais, como é o concurso de disfraces aquí, e despois animación musical, que é como a seña de identidade da nosa asociación. Como novidade este ano, a asociación decidiu marcar unha temática para o concurso de disfraces que repartirá numerosos premios. Este ano tamén decidimos darlle unha reviravolta ao noso concurso de disfraces habitual, poñendo unha temática concreta para que a xente asista a nosa festa, que será o de Entroido Made in Galicia, con varias categorías todas relacionadas coa cultura nosa galega, pois categoría Telegaita, categoría Xabarín Club, categoría Choqueiro, que é aquí o máis habitual. O sábado tocoulle a organización á Comisión de Festas do Carmen, que nes planificaron unha festa para todo o día. Máis pensado unha festa para todo o día, porque, nada, as pandillas están salindo aquí a mediodía, víamos que organizábanse comidas e tal aquí en Rianxo, e despois había que, pois buscar ao mellor o ocio máis de noturno ou de tarde, pois noutros sitios que non sean o Concello. Este día contará cunha sesión vermú amenizada por unha verbena. Despois a programación parará para deixar os asistentes que vayan comer polos locais da zona e para voltar con ganas á primeira actividade da tarde. Para animar un pouco a tarde tamén imos organizar un bingo con diferentes premios que nos botai unha man á are. Contamos con 10 xogadas de bingo, con 10 premios. Para a noite continuará a festa coa mesma orquesta da sesión vermú e para fomentar que a mocidade non teña que marchar a outros concellos ou parroquias. O domingo a programación tamén correu a cargo da comisión e o día está enfocado para os máis pequenos da casa. De unha festiña con 2 actuacións de clown, unha máis de maxia con Mago Noel e outra con Peter Pan, que é un payaso bastante querido aquí pola zona. Na festa infantil colaborou tamén a Asociación Rianxeira de Empresarios. 3 postos, un de algodón de azúcar, gratuito pos nenos, outro de filloas e outro de gofres. Para estes dous o que repartimos son vales de desconto do 50% que pode conseguir a xente comprando nos negocios socios da ARE. E a maiores teremos un taller infantil de globoflexia. Luns e martes continúa a festa para os máis pequenos con festas e animación organizadas polo Concello. O luns temos uns obradoiros, temos diferentes xogos tradicionais, temos uns hinchables, enfocado un pouquiño de cara aos máis cativos. E o martes xa temos máis definido como unha festa infantil, chamámoslle unha festa infantil fareleira. A festa no Concello rematará o mércores co tradicional enterro do toribiño ou da sardiña, unha celebración que perdeu forza nos últimos anos e que os membros do Rock in Rian quixeron recuperar. Unha celebración moi habitual e moi querida aquí na vila, que nos últimos anos, desde a pandemia, vimos como decaeu o seguimento hasta estar prácticamente desaparecida, e este ano creemos que é importante levála a cabo outra vez, porque é algo que identifica o noso Entroido como poucas outras cousas. Respecto ao tempo, que non cunda o pánico, xa que o Concello pensou niso. Tendo en conta que botámoslle un pouquiño vistazo ao tempo e igual non axuda moito, entonces vamos dispor dunha carpa e a carpa estará desde o venres hasta o próximo mércores. E para rematar, o sábado 17 na parroquia de Taragoña, que tamén teñen diferentes obradoiros, hinchables, certame de carrozas e unha pequena orquesta, un DJ, e xunto con eles daríamos por rematado o Entroido 2024 en Rianxo.